Boa noite. Damos inicio a esta sesión plenaria ordinaria que terá como puntos na orde do día 3 referidos ao control e fiscalización. O primeiro que é a dación de conta das resolucións da Alcaldía e Presidencia e das Concellerías delegadas e acordos da Xunta de Goberno. O segundo, mocións de impulso ao control. E o terceiro, de rogos e preguntas. Faise a dación de conta dos decretos dende o 623/2023 ata o 786/2023. E pasamos, polo tanto, ao segundo dos puntos, que é de mocións de impulso ou control. E o Partido Popular presentou, neste caso, 3 intentos de moción. Unha que é moción para o cumprimento da Lei de Contratos do Sector Público no Concello de Cerceda. Nós imos votar en contra da urxencia da mesma, porque unha insta ao propio Concello a facer algo. Evidentemente, se nós pretendemos facer algo como propio órgano soberano que é o Goberno, non ten que pasar por unha moción para facelo, e por outra banda, o que non pode estar é unha moción por encima da lei, porque se sometemos a votación o cumprimento ou non da lei, estaríamos entrando nun absoluto absurdo. Nese sentido, sí que quero marcar de cara a este mandato un modus operandi que vai totalmente reglado e adherido a cal é o modo correcto de proceder. Nós non imos aceptar mocións na que nos instemos a nós mesmos. Se alguén nos quer instar a algo, que presente un rogo. O que non imos a votar a favor de facer unha determinada acción. Se pretendemos facela, así a faremos. Votamos, polo tanto, a urxencia desta moción. Votos a favor. Sí. Ten a palabra. Sí. Vamos a ver. Nos, esta moción o que queremos é expoñela e debatila, quer dizer, e votar, quer dizer, se vai votar en contra sin expoñela, non entendo ben, sinceramente, reconozo que non entendo ben o mecanismo polo que se rixe esta moción. Nos preguntamos como se tiña que tramitar, e se hai que enviala á Comisión Informativa, pois hai que enviala, pero o camiño... Cal é entonces o que se acorda? Cal é o acordo que se vai votar e que se vai aprobar? Mire, non se vota ningún acordo porque na urxencia votamos en contra. E digo máis, non é unha cuestión de comisión informativa. Estou dicindo que nós non imos aceptar mocións para votar unha cuestión a cal nós podemos libremente tomar a decisión de executala. É un modus operandi que vamos a establecer. Desde logo, pois eu falei co secretario e veo completamente normal. Nós non estamos votando en contra da moción, é que isto non é unha moción. Pero é máis, se sometemos unha moción para cumplir unha determinada lei, que, por suposto, adherirnos o máis posible a ela e cumprila, tratar de facelo, é a nosa obriga. Se agora os concelleiros do Partido Socialista me votaran en contra, que fago? Digo ao secretario municipal, mire, a partir de agora xa non vou preocuparme de cumplir a lei. Evidentemente, o que non pode estar é a moción por encima da propia lei. Iso é evidente. Entón, este tipo de mocións xa anticipo que non se van a dar durante o mandato e moito menos instarnos a nós mesmos. Mais alá de que esta moción xa ten esa particularidade que despois é certo que hai un rogo que fai referencia á mesma, a esta non moción, e aí, pois, seguramente desgranemos algunha das cuestións simplemente no que é referido ao tema do economicismo, o que fai referencia no propio rogo. Pero nós non votamos a favor desta urxencia, pero tampouco vamos a considerar como moción cuestións nas que nos estemos instando a nós mesmos. Se instamos a alguén, sexa a Deputación Provincial da Coruña, sexa a Xunta de Galicia, sexa o Goberno de España, pero se vostedes nos queren instar a algo, terán que facer un rogo. Sería un absoluto absurdo que votáramos nós a favor de algo que de libre consideración pola nosa parte poderíamos acometer sen ningunha necesidade diso. Sometemos... Perdona, por aclarar, quero dicir, entonces, como queda a moción? En canto aos acordos... A moción non existe. Non estou dicindo que se debata, pero como queda o que se pide na moción, como queda? Quero dicir, van votar en contra, vale, pero como queda? Non votamos en contra da moción. Estou dicindo que isto non se somete como moción. O voto sería algo posterior. Se agora votáramos a favor da urxencia, a partir de aí procederíase despois de comentar a moción ou de non comentala a unha votación determinada. Pero esa votación non se dá. Por que non se dá? Pois porque nós, non consideramos isto unha moción e, polo tanto,
facemos, digamos, que este acto do voto que nin sería necesario, porque isto non é unha moción. Ao igual que moitos outros alcaldes da zona poden consultalo, eu o que non vou a facer é entrar a debatir mocións nas que nos instamos a nós mesmos. Iso sería un rogo, evidentemente, que a propia extensión que ten que ter un rogo. Iso está claro. Se algunha cuestión non entendiu, pois poderá falar co secretario unha vez finalizada a sesión. Eu tratei de explicarlo o mellor posible, creo que é facilmente comprensible, pero, desde logo, tampouco é a miña responsabilidade ensinarlles a presentar unha moción nin o que é unha moción. Nese sentido, coménteno con el unha vez que remata a sesión. Eu agora pois trato de explicarlo do mellor modo posible e creo que fun moi claro ao respecto, ao igual que fun no ano 2020, naquele momento, que o portavoz do Partido Popular, que tiña por costume, porque era así, con Pepe García Liñares, presentar preguntas no propio día, eu sabía que podía acollerme o feito de que se presentara 24 horas antes, dixenllo dende o primeiro momento na propia sesión plenaria, e así se procediu permanentemente. Estes son cuestións que van adheridas ao que sería un rogo que nós, pois, posteriormente valoraríamos. Mais alá de que isto xa ten esa particularidade de que, evidentemente, unha moción non pode estar por encima da lei. Procedemos, polo tanto, á votación da urxencia desta moción. Votos a favor. 1. Votos en contra. 9. Abstencións. 2. Pasamos agora á segunda das mocións, que é a do Plan de Mellora Estética nos núcleos urbanos da Cerceda e Silva, que unha vez máis é máis un proxecto que unha moción, na cal nos estamos tamén instando a nós mesmos e, polo tanto, optamos por desestimala. Votos a favor da urxencia. Vamos a ver, perdón un segundo. É que, a ver, vamos a ver. Isto eu xa o consultei co secretario. E xa lle preguntei ao secretario como tiña que presentar as mocións. E se tiñan que entrar o miércoles anterior. E contestoume unha historia que ao final o que nos fai é perder o tempo a todos. Entonces, vamos a ver. Pero, escoite, ele é un habilitado... Estou no meu turno de palabra, perdón. Non, perdone, o turno de palabra aquí dou no eu. Sí, pero eu non acabei. Pero o turno dou no quito eu. É que tampouco lle dei. Non sei se se fixou que eu en ningún momento lle dei agora o turno de palabra. Fale vostede, fale de cara a Cámara e a lei o que considere. Falou unilateralmente. Sí. A cuestión do secretario, o secretario é un habilitado nacional que fará as cousas como considere. E que estará que facer da mellor maneira posible. Eu digolle que eu, de pleno dereito, e senón que me corrixa, podo privar de atender este tipo de mocións, e que así o imos facer, e que estamos falando dun modo totalmente reglado a dereito e que é extendido noutros lugares. É así. Sí, se pode falar, que fale. Yo te dije el procedimiento, pero eso no significa que siguiendo el procedimiento el alcalde puede denegar la inclusión en el orden del día. Las mociones, para debatirlas, primero tienen que incluirse por mayoría absoluta en el orden del día, porque quien hace el orden del día es el alcalde. Entonces, si se quiere introducir una moción por alguien que no es el alcalde fuera del orden del día, primero hay que votar la inclusión, luego se debate y luego ya se vota. Pero si no, si por mayoría absoluta se deniega la inclusión en el orden del día, pues entonces no... O sea, que se presenten 48 horas antes no significa que el alcalde tenga la obligación de aceptarlas. Evidentemente, pero eu preguntei... Pero mira unha cousa, é que isto é unha absoluta pérdida de tempo. Eu creo que este tipo de cuestións que lles pode consultar posteriormente, eu, a nivel de ser o alcalde presidente desta sesión plenaria, o que lle podo dicir é que nós non vamos a aceptar mocións de ningún grupo que nos insten a nós mesmos. É que ese vai ser o modus operandi totalmente reglado e que se está facendo noutros lugares. Que non imos a perder máis tempo, ese tipo de conversacións terás que resolver con el. Xa non sei nin se votamos esta urxencia. Votos a favor da urxencia? 2, 3. Votos en contra? 9. Por lo tanto, queda desestimada. E había tamén a moción contra a tramitación dunha lei de amnistía que tamén non consideramos máis que nada porque neste momento estamos pendentes dunha investidura. Veremos se mañán Alberto Núñez Feijóo, o galego, sai recoñecido como presidente do goberno. Mentre sexa así, sería entrar nunha cuestión mediática, pero cando haxa algo en riba da mesa, pois nós tampouco teremos inconvinte en debatir esta moción. Votamos, polo tanto, a urxencia desta moción. Votos a favor? Dígame.
Non entendemos Ten a palabra. Gracias. Vale. Non entendemos entonces, porque en outros concellos si se leva adiante estas mocións, e aquí non. O sentido máis transparente da política en sí, pois é preguntar e responder e facer política constructiva, política que mellore ou intente mellorar, escapar ás evidencias, escapar ás preguntas, pois non vemos ético. Non sei se é correcto ou non correcto, pero sí ético. E o ético está moitas veces por riba do político. E se esta moción, igual que as dúas anteriores, non se poden levar adiante, pois, desde o noso punto de vista, que é un punto de vista transparente de representación de ciudadanos e de preguntar como podemos mellorar a política en Cerceda, de construíla. Non estamos dicindo que a fagades mal, nin ben, nin nada. Simplemente queremos aportar cousas. E que se nos negue a oportunidade de poder facelo, pois non sei, chamámoslle moción, chamámoslle rogo, chamámoslle como queirades, pero non podemos participar no goberno. No goberno non queremos participar na política constructiva de Cerceda. E simplemente escoitarnos, que estamos aquí para trasladar opinións. E, por último, nesta moción tamén se está facendo en todos os concellos de Galicia, e nós, como un concello máis, tamén o queríamos expoñer, tampouco entendemos por que noutros concellos sí e aquí non. Que diferencia Cerceda de outros concellos? Mire, para empezar, porque se vostede me seguiu minimamente ao longo destes anos, eu sou unha persona que sempre trata de estar un pouco en marxe de cal é a deriva mediática deste país. E, polo tanto, o que non nos vai marcar a narrativa é que neste momento uns determinados medios de comunicación tean falando dunha amnistía que, lóxicamente, pois é evidente que creo que se o señor Feijóo non sale investido vai estar en riba da mesa, pero terá que ser en base a unhas consideracións. Entonces, esta é unha moción, baixo o meu punto de vista, que se ciñe a un tecnopopulismo pos-ideológico. Nós tamén temos unha moción para a convivencia en Cataluña, que é unha resposta natural do Partido Socialista a esta moción. A mí non se me ocorre presentala, evidentemente, pero igual que non me parece que teña sentido, tampouco me parece que teña sentido a súa. Despois eu creo que é evidente que eu non escapo a ningunha cuestión, nin escapo a ningún debate. Despois hai aquí un rogo que fai referencia a unha das non mocións que vostedes presentaron. Vostedes verán que casa de pe a pa non ten xeito nin traza. O sea, para min sería tremendamente fácil darlle para diante estas dúas mocións. Tremendamente fácil. É favorecedor. Que pasa? Que eu teño que establecer un modus operandi. Eu non son só o alcalde. Vostedes fijaránse no Parlamento Galego ou no Parlamento de España que hai quen preside as sesións. E non é o presidente, nin da Xunta nin do Goberno. Eu aquí son o alcalde, pero tamén son o que preside as sesións, é o que ten que establecer un marco, é un terreo de xogo que sea claro para todos. Se hai determinadas dúbidas, se isto se repite en máis ocasións, que faremos? Aprobar un regulamento interno no que lles quede claro, con 3 ou 4 follas que especifiquen cada tema, límite de mocións, límite de rogos, límite de preguntas. Non creo que haxa que chegar a ese extremo. Agora, pois hai que chegar a ese extremo, farase. Sí, pero espere, que non lle estou dando a palabra ahora mismo. Pero é que eu nunca o interrumpo. Pese a ter... No, pero non me... Por favor. É que non nos deixa falar, é que entenda que o cabreo ven... Pero vamos a ver, pero eu non lle deixei falar a David agora o que quixo comentar, con total liberdade. Pero non... Como presidente da Cámara ten que buscar o equilibrio dos tempos de intervención de cada un. Acórdese que tamén ven na normativa do 86. Que rixo os plenos, que xa estou aprendendo tamén. Co secretario. Mire unha cousiña. El falou todo o que quixo, rematou cando quixo, eu non interrompi en ningún momento. Seguimos os reglamentos, tamén é certo que moitos concellos poñen un límite de 5 minutos e eu nunca o puxen. Aquí temos que saber o que xogamos. Pero vostede fala moito máis que os demais. Entonces, poña as normas claras para poder saber o que podemos presentar o que non. Pero vostede nos determinados turnos que se vayan dando, ten total potestade para facer a mención ou o discurso que considere durante o tempo que considere. Eu non lle vou poñer problema ningún nese tipo. E ainda que se aprobara un regulamento, tampouco se vai poñer. Esta é unha cuestión de como se presentan as mocións. Entendo a pataleta, entendo que lles moleste, pero non serei o encargado de explicarlle como se fai. Non serei o encargado de explicarlle como se fai. Digo eu, non sei. Entón, pero poderei eu acabar. É que eu non quero empezar, escoite, eu non quero ter que chamarlle a orde. Nunca o tuven que facer con ninguén. Entón, se vostede me está interrompindo, está-me abocando a un escenario que eu creo que deberíamos evitar. En aras a esa ética e esa moral da que falamos. Vostedes o que teñen que respetar un pouco tamén cal é o meu papel aquí.
que entendo que non será un papel agradecido, nin será agradable para vostedes. Pero iso fora daqui, que non é onde compete, explico-llo rapidamente. Rapidamente, se vostede o quere. Que eu non escapo a nada, iso que quede clarísimo. O que pasa é que aquí vai haber un modus operandi, un determinado modo de proceder, pero, bueno, vamos a votar a urxencia, porque este é un tema que podemos xirar eternamente sobre el e non nos vamos a poñer de acordo. Eu volvolles a insistir, que quede moi claro, que nós non imos aceptar mocións na que nos instemos a nós mesmos, estou moi asesorado nese sentido, e volvo a recalcalo. Cando haxa que facer unha moción dese tipo, non é unha moción, é un rogo. Planteeno como rogo e que a abstención determinada que ten que ter un rogo. Non vou a xirar máis sobre este asunto. E nada, votamos, polo tanto, a urxencia desta moción. Votos a favor? 3. Votos en contra? 9. Abstencións non hai. Pasamos agora á parte de rogos e preguntas. Antes dos rogos e preguntas, quería comentar algo. Sí, comente, señor Alberto. No, comente. Ben, eu, a pesar de que estaba moi en contra das mocións que presentaba hoxe aquí o PP, sí que consideramos por parte do BNG que é un mal procedimento o de non admitir estas mocións a debate. No BNG sempre consideramos que os debates se teñen que dar nas sesións plenarias e tamén en todos aqueles ámbitos que sexan necesarios. Por exemplo, nós estábamos moi en contra da moción esta da amnistía do Partido Popular por innumerables cousas. Entre outras cousas tamén me fastidia que estuve toda a tarde preparando o debate para estas mocións, pero, en todo caso, volvo a reiterar que creemos que é un mal procedimento non admitir estas mocións a trámite, non? O debate político neste salón plenario. Entre outras cousas, porque podemos considerar que estas mocións e que, bueno, pues, podían ser, como vostede di, que non proceden, pero sentamos un precedente con outras mocións que, cando considere vostede oportuno, pois non tan. Non se vai dar ese precedente. Quero dicir, nós non imos someter o pleno a mocións nas cales nos instemos a nós mesmos. É evidente, estou dicindo aquí, repetindo varias veces, e sabe que este tipo de cuestións pasaron co Partido Popular no mandato anterior, creo que nunca pasaron con vostedes, e tamén é certo que vostede estaría toda a tarde, pero tamén lin, non todo, pero lin boa parte das non mocións, sobre todo unha delas porque é un rogo, mesmamente un rogo que fai referencia á mesma. Nese sentido, pois, ten que haber, como decía, un modus operandi, un modus estipulado vai ser este, o cal non quere decir que non se pode traer calquera cuestión a pleno. Agora, mocións de instarnos a nós mesmos, por suposto. Mocións que nun hipotético voto en contra estarían por enriba da lei? Tampouco. Iso non o imos a aceptar. Pasamos, polo tanto, ao punto de rogos e preguntas. Ten, neste caso, a palabra o portavoz do BNG. Ben, preguntas. Xa fai un tempo que nos interesamos polos arranxos das saunas na piscina municipal de Cerceda. Procedeus a facer eses arranxos na piscina coberta? Vamos a ver, nós temos unha providencia firmada por min da necesidade do suministro de instalación dunha sauna do vestiario da piscina climatizada municipal do 3 do 4 do ano 2023, no cal non había crédito. Temos unha serie de orzamentos. A nosa idea sería, a priori, no próximo orzamento municipal, incluir esa partida. Dende o BNG vemos con certa preocupación que a erva chamada Pampa Argentina cada vez adentrase máis no noso concello. Tense pensado facer algún plan de contingencia e erradicación desta especie invasora? Non é a única especie invasora que hai dentro do noso concello. Dende a Concellería de Medio Ambiente vais facer un estudo
destas especies invasoras para tratar de resolver os problemas que acarrean? Bueno, eu non son un experto na pampa argentina, como poden comprender, así que solicitei un informe ao técnico de Medio Ambiente que me escribiu o seguinte, que esta planta, xunto a outras invasoras, está estendéndose de forma moi acelerada por toda Galicia. A pampa argentina foi introducida como ornamental na PE9 e estendeuse de forma incontrolada. Nalgúnas zonas próximas ao lago das Encrobas realizouse unha eliminación manual controlada fai un tempo, xa que se desbroza e agudizase o problema porque estende as semillas ao axitarse. Nos últimos meses detectouse a presenza desta planta ao longo dos principais viais, sobre todo na AC400. O Concello participará nos plans autonómicos de eliminación de especies invasoras coordinado polo organismo competente que é a Dirección Xeral de Conservación da Natureza. Todo elo sen prexuízo de facer pequenas actuacións de eliminación. A veciñanza de Carracedo en Xesteda vén demandando dende fai un tempo o decentamento da fonte Carracedo. Vaise proceder a esa limpeza e a decentado do lugar da fonte? Como supoño que saberá, no programa do Partido Socialista estaba a inclusión, en algún momento ao longo deste mandato, da limpeza das fontes públicas. Primeiro, haberá que ver se a mesma está inventariada como recurso público. Se o está, pois, lóxicamente, será unha delas a valorar. Que hai moitas, Sabemos de subvencións directas do Concello de Cerceda que están sen pagar, algunhas xa con moito tempo de demora. Hai algún motivo polo que non estén abonadas estas subvencións? Se é así, cando se vai proceder ao pago das mesmas? Bueno, é evidente que houve unha parálise durante as eleccións municipais, diso non cabe dúbida. Despois, as propias vacacións de verán, agora a baixa da interventora municipal, que tamén xera unha merma. En consecuencia, pois, non se aprobou o orzamento, que era o que estábamos agardando, pero a nosa idea en outubro falalo co interventor para poder acometer eses pagos co orzamento prorrogado. Na estrada que percorre dende Ordes a Carballo, na parroquia de Rodiso, ao pasar Santa Marta de Riba, dirección a Tablilla, cada vez que chove un pouco forte as bocas do sumidoiro, que se puxeron a facer a senda peonil, non son quen de evacuar a auga, creándose balsas de auga na estrada con alto risco de accidentes asociados a este cúmulo de auga. Teñen constancia deste problema? Teñen pensado arranxalo nun futuro máis que próximo? Isto sucede pola caída das follas das árbores, atascando a parte superior do sumideiro. En algún momento tense acometido a súa limpeza por parte do Concello e noutras ocasións pola empresa de mantemento da propia estrada, que neste caso é a responsable, non? Porque a estrada pertence á Xunta de Galicia, pero somos coñecedores e estamos encima. Rogos, dende a igrexa de Cerceda parte unha ruta de senderismo que remata en Porto Brea. O primeiro tramo empregouse para a carreira Poseidón, pois ben, meses despois da proba seguen penduradas cintas de plástico por infinidade de sitios. Creemos que xa pasou tempo suficiente para que fosen retiradas. Rogamos que se quite ese lixo canto antes. Por outra banda, prácticamente no primeiro quilómetro a senda está pechada e non se pode pasar nen tampouco hai paso alternativo, ademais da mala sinalización de todo o percorrido. Rogamos que se mire este tema, se faga unha correcta sinalización e se abra o paso pechado. Revisarase a ruta e no caso pois de que estean eses elementos, pois instarase que se proceda a súa retirada. Pasamos agora á parte de rogos e preguntas do Partido Popular. Preguntas. Referido ao albergue de queixas. Solicítase coñecer o uso que se lle está dando ao albergue de queixas con indicación de resume de contas referidas ao último ano pechado e ao ano actual. Vamos a ver, dende o mes de agosto o propio albergue podense alugar habitacións, está incluído en Booking e estabanse rematando unhas obras, agora mesmo estáse facendo a selección de persoal de cara a comezar a funcionar ao 100%. Despois, con respecto aos gastos aproximados que se xeraron no último ano para acabalo e deixalo totalmente habilitado, que esa era unha responsabilidade do Concello, os mesmos ascenderon a 14.801,67 euros repartidos en 6 facturas. Pasamos a rogos. Fallo continuado de internet en Cerceda. Nas últimas semanas
hai días nos que se veñen producindo fallos continuos de internet en Cerceda, o que dificulta a comunicación e o teletraballo. Entendemos que é un problema probablemente sexa de operadora, ben sexa por fallos de servicio ou actuacións programadas nas juntas infraestructuras, cuestión que se reclamou a título de usuarios particulares e sempre dan largas. Consideramos que o Concello de Cerceda pode ser considerado con máis peso que os usuarios particulares en caso de unha búsqueda de unha solución. Por lo que queríamos plantexar o rogo para que intervella o Concello reclamando solución ás operadoras nas que atopamos a Yoigo, Vodafone, como casos detectados. Mire, o fallo da cobertura viña dado polo feito de que caeran 2 antenas de Movistar. Co feito de que sexan de Movistar non exime do que o resto das compañías dependían delas tamén, porque as tiñan alugadas. E despois, no referente ás liñas de fibra, estiveron 3 días cunha avería xeral, que agora tamén foi solventada, e é o que nos din que foi a causa desa merma que se viviu durante ese período. De todos modos, haberá que estar vigilante, porque se eu podo comentar a modo de anécdota, eu onte tive unha cena nun espazo aquí en Cerceda e houve un largo espazo de tempo no cal o móvil non me accedía a internet. O cal, como digo, haberá que permanecer vigilantes. Acceso ao lago das Encrobas. A varanda que había na beira rúa que pasa polo desbordamento do lago desapareceu. Supoño que foi roubado xa que hai indicios de que foi cortado. Existe risco de caer dende a beira rúa ao desbordamento que xa non existe. Protección lateral, incluso a cinta da policía, está rasgada. Lembremos que se vendeu ao pobo esta zona como turística, a entrada e saída do camiño que rodea o lago, que están a cada lado do desbordamento deste mismo, polo que se supón que por este punto deben pasar os excursionistas. Non sei se últimamente se arreglou, a semana pasada creo que todavía estaba sin arreglar. E, bueno, rogamos a reposición desa varanda e o condicionamento do acceso para facelo atractivo aos visitantes e lograr unha mellor impresión dos que nos acuden a visitar. Vamos a ver, eu ao respecto desta pregunta voulle facer unha doble resposta. Unha que é técnica, do Departamento de Medio Ambiente, e unha que é política. Con respecto á técnica, a varanda do aliviadoiro instalou na Naturgy, pero pasou a ser dominio de Augas de Galicia, lóxicamente. A rotura da varanda foi comunicada a Augas de Galicia en reiteradas ocasións, dixo un testigo, xa que está na servidume do dominio público hidráulico. Insistiremos, e de non obter solución, instalarase unha provisional debido ao abandono da administración competente. Isto escribiu no técnico. Eu dubido moito que o Concello vai a de Pardillo poñer a varandilla que lle corresponde a Augas de Galicia. Pero é certo que se persiste esta situación, pois, lóxicamente, algunha decisión habrá que tomar. O que non imos a tomar é o camiño fácil de acometer gastos sempre dun xeito moi sinxelo cando non corresponde, cando non é obxecto da nosa competencia. Pero, bueno, creo que a seguridade personal vai por encima das competencias. Se podemos adelantalo, xa se pasará a factura que corresponda. A factura non se lle pode pasar á Xunta de Galicia, evidentemente, porque as administracións non funcionan así. E se atendemos eso da seguridade, pois entón, tamén a nivel municipal, o primeiro que teríamos que facer é contratar un camión de bombeiros, e non o temos. Estamos participando, ao igual que tamén participamos no ámbito que nos toca, en todas as cuestións provinciales ou autonómicas, pero esa non é unha competencia nosa. Vostede entenderá que nós xa estamos facendo moitísimos traballos en cuestións que non son da nosa competencia, e se é unha cuestión da seguridade, o feito de eu ser máis cercano non me dá maior responsabilidade. Evidentemente, nós estamos ao tanto, mandamos varios escritos e seguiremoslo repetindo. Supoño que o que se ten que poñer colorado nin será vostede nin serei eu. Son outros que non se sentan aquí nin están tan cerca dos veciños. Cobertura do Parque Infantil en Cerceda. O Parque Infantil de Cerceda está descoberto. Co días de choivo ou olas de calor, reduce a cantidade de días e horarios nas que se poden levar os nenos ao parque como oferta de actividade de ocio complementaria tras a financiación do colegio e as actividades extraescolares cobertas. Vimos que noutros concellos se fixo e os parques teñen moita máis utilización, porque queríamos plantexar un rogo para que se estude a viabilidade económica para a súa implantación. A ver, é un proxecto que temos presente, de feito nós presentámoslo en 2 anualidades son as axudas da Xunta, no ano 2021 e no ano 2022. A idea sería para o parque que está próximo ao auditorio municipal. Quizás non sexa máis céntrico, pero non lle nego tamén que é un proxecto moito máis asumible económicamente e o Concello tería que poñer o 20% dese orzamento que ascende a 49.932,64 euros. Estivose solicitando esta convocatoria, volveremos a solicitala, porque hai liñas para as cales é obxecto actuacións como esta,
E, desde logo, o que hai aí si é unha falta de puntuación que se está repetindo e non é fácil saber os pormenores, máis que nada, porque hai criterios subxectivos na propia liña de axuda que non acabamos de adiviñar o feito de que, porque sempre nos eximen a nós da propia axuda. Pero, en todo caso, seguiremos insistindo, hai máis liñas de axudas, o proxecto está aí, e, como con todo, en función dos recursos, iremoslo acometendo. Axudas á natalidade e para o material didáctico. Vimos a publicación de axudas á natalidade en Cerceda por un importe de 300 euros por fillo. Noutros concellos cercanos, como Oroso, teñen 350, e Tordoia, que non teño datos seguro, creo que é 200 euros por progenitor. Como cada ano estamos aí rodeando os 5.000 habitantes, con esas remontadas a final de ano queríamos plantexar un rogo para que se habiliten axudas de maior cuantía aos nacementos, así como maiores axudas para a compra de libros de texto, como axudas aos nenos matriculados nos colexios de Cerceda e a Silva, con maiores dotacións ás rentas máis baixas e un aumento progresivo cada ano de forma similar ao incremento dos prezos dos libros. Vamos a ver, sobre o que di dos habitantes, o certo é que ao final do ano 2019 eran 5.003, ao final do ano 20, 4.996, ao final do 21, 5.013, ao final do 22, 5.057, pero teño que dicirlle que ao final do 31 de agosto deste ano, 5.106, co cal estamos tendo un repunte demográfico, e non é precisamente a finais de ano, senón que estamos prácticamente un pouco máis alá de mediado do ano. E xa lle anticipo que en setembro 5.131. Estamos tendo un incremento de poboación palpable e non é precisamente a fin de ano. E despois, aquí tamén, teño que comentar unha serie de cousas. Eu nunca nego determinados datos, eu digolle máis. Incluso Frades, probablemente non o consultarían, pero dá axudas á natalidade de 400 euros por neno. Que pasa? Que isto, lóxicamente, hai que valoralo en función de outras cuestións que tamén son moi importantes. Mire, vostede citou Oroso, pero é que Oroso non dá axudas á escolarización para o material escolar. Entón, estamos falando dunhas axudas de 300 euros, que pudera haber unha diferencia de 50 euros, 50 por 25 nacementos, estamos falando de 1.250 euros. Pero nós, nas axudas para a escolarización, puñemos 27.000 euros que eles non están puñendo. Por iso que, evidentemente, as estadísticas son moi claras, non? En Tordoia, o digno político e amigo persoal alcalde de Tordoia tampouco as está dando. É unha realidade, non está dando esas axudas, co cal hai que facer as comparacións un pouco en función das circunstancias. E nunca me gusta entrar neste tipo de comparacións con outros concellos e quizás me pareza para min incluso máis lamentable cando nós saímos favorecidos, non? Mire, facendo unha horquilla rápida, a nivel de persoal, o Concello gasta nos colexios 181.000 euros ao ano, na Escola Infantil Municipal 143.000 euros, na Escola Infantil Municipal 143.000 euros, en mantemento 24.000 euros, e en obras que houbo este verán, se lle sumamos despois o Bos Días Escole, a máis estas axudas á escolarización, estamos falando de máis de 100.000 euros, 418.000 euros, que ven sendo case o 5% do orzamento municipal, rondará o 4 aproximadamente, nunha cuestión que non é da nosa competencia, pero, lóxicamente, a educación, ao igual que a seguridade, coincidiremos todos que tamén é un pilar estrutural para a nosa sociedade. Manteremos esa liña, se é posible, en función dos fondos, porque, lóxicamente, somos nós quen temos que cadrar os orzamentos. Pois, se é posible aumentala, por suposto que sí, pero haberá que velo. Pregamos tamén, a ver se pode volver ao préstamo universal de libros de texto que se dou na Xunta de Galicia entre os anos 2005 e 2009, e despois o que lle comentaba antes, non? A nivel de SAF, de reformas, de Escola Infantil Municipal, asumindo gratuidades e nos propios colexios, pois, os concellos, todos, Oroso, Tordoia, por suposto, seguro que o Cerceda, estamos acometendo un gran esforzo, pero creo que coincidiremos todos en que é un esforzo loable e enfocado nunha cuestión de máximo interese para todas e todos. Sí. Todo tipo de axudas son boas. Se pode aumentar en Cerceda, pois mellor. Cando vostede falaba que aumentou a población en Cerceda exponencialmente case, aí no último dato que dixo, non creo que fora porque naceran todos esos nenos últimamente, non?
sería pouca xente que se censou en Cerceda. Esperemos que hai xente que se cense, que viva en Cerceda, que disfrute Cerceda, que traballe en Cerceda, e se ten nenos aquí, pois mellor para que non cerren as escolas. Agora, se vayan censarse simplemente e marchen, pois non entendemos tampouco o sentido desa xente e dese aumento da población. Si, pero aí hai un dato importante. Eu coñezo moitísima xente que vive en Cerceda e non está censada aquí. Co cal, esa é unha cuestión bilateral. Despois, por suposto, que a inmigración, no saldo demográfico, pois xoga un papel importante, non só a natalidade. Evidentemente, eu antes xa lle falei, que o dato medio é de 25 nacementos de nenos por ano, que os nenos tamén se estiveron incrementando moito nos últimos anos, pero é un crecemento medio de 25. Agora, vostede falaba en términos de población, evidentemente, a inmigración xoga un papel importante no saldo demográfico, non? Iso creo que é unha obviedade. Como quinto rogo, área de autocaravanas. O Copar, que é a principal atracción turística de Cerceda, consideramos que o impulso da diversificación da oferta turística pode xerar máis ingresos aínda. Tanto para o Concello como para a economía local, unha fórmula sería intentar atraer o turismo de autocaravanas para intentar alargar as estancias. En base ao exposto, querían propoñer o estudio económico para a construción dunha área de autocaravanas nas proximidades do Copar. Efectivamente, non sabemos a rentabilidade que pode ter poñer servizo para elas. É certo que moitas xa están parando ali e, polo que sabemos, marchan contentas. É unha cuestión máis a valorar, que xa temos comentado en algún momento, pero sí consideramos que no propio parque acuático, en aquela área, temos necesidades máis urxentes e máis importantes que acometer, que non quita, como antes decía, que no futuro pois xa é unha cantidade de ingresos importantes que non só nos permitan acometer esa inversión, senón o que é máis importante, acometer o gasto corrente que se xera a partir do día seguinte da súa execución, pois será algo a valorar que de momento non o temos en consideración. O punto sexto é un rogo no sentido de alguma forma, utilizar a sede electrónica para as convocatorias dos plenos. Estamos vendo que ven a Policía Local, trae un folio na man, o tempo que lle dedican a esta función, o gasto de papel, de combustible, de vehículos, e creemos que pode facer unhas funcións máis interesantes para o Concello. Desde o noso punto de vista, o uso da sede electrónica está máis que implantado en toda a administración, e para as convocatorias de plenos e de comisións informativas, rógase que se utiliza a sede electrónica, que se deixe de utilizar a Policía Local, polo menos no noso caso. Vale, é verdade que nós o caso do gasto vémoslo como algo residual. É certo que son eu quen convoca os plenos, pero se fora quen recibira a notificación preferiría presencialmente, pero respeto totalmente o que vostedes expoñen. E ademais, eu tiña aquí anotado de aceptar isto. Comenteillo hoxe pola mañá ao secretario municipal. Creo que lle ve algún tipo de complicación, pero eu creo que incluso fora de sesión, pois que poderían comentalo. Nós, encantados. Para min é algo irrelevante. Se vostedes queren ser notificados así, eu creo que debería ser posible facelo. Vale, o rogo 7, o tema da conta xeral de 2022, que de alguma forma hai porque temos entendido, hai un plazo que hai que cumplir, estando en outubro para presentar as contas. Queríamos, o que di a norma é que se ten que facer chegar o texto 15 días antes da convocatoria do pleno. O que, estamos a final de setembro, queríamos solicitar ver se hai algunha xa data prevista e se pode avanzar na organización deste tema. Bueno, eu creo que é fundamental, antes de solicitar ese pleno, coñecer se hai a conta, que eu creo que o primeiro paso é que é importante nese sentido. Non o vamos seguramente presentar en prazo, excepto que houbera unha premura especial que nos fixera pois a explicarlle ao interventor sustituto nesa semana que tería que deixar outras accións que vemos de maior urxencia para acometer esa. Cal podría ser ese caso? Pois unha determinada subvención que antes do final do plazo, nunca ao principio, antes do final do prazo de presentación, que solicitara pois o feito de que se tivera entregada a conta xeral nas instancias pertinentes. E consecuencia máis alá diso non tería ninguna, e en todo caso teríamos esa flexibilidade para acometelo. Vexo complicado, xa lle digo, en función da súa disponibilidade
que poidamos aprobar iso na primeira metade de outubro, pero seguro que entre a segunda metade de outubro e o mes de decembro o traeremos a pleno sin ningún tipo de dúbida. Vale. No rogo 8 hai varias cuestións relativas aos informes de intervención. Queríamos preguntar por a situación, pedir o estado do Museo da Minería, da devolución do importe que se certificou 2 veces, ver como aparece no informe de intervención sobre a conta xeral 2020, indícase que todavía quedaban uns 126.000 euros máis intereses por recuperar da obra do Museo da Minería de Meirama, certificados 2 veces ao adxudicatario, como dixen antes. No informe de intervención 352/19 contémplase este asunto según os nosos datos. É posible que houbera alguna actualización, a baixa da interventora veo algo sobrevenido. Queríamos preguntar como está este asunto e que se implanten as medidas necesarias para recuperar este capital. Sí, é un tema moi repetido. Aí había un acordo previo á miña estancia aquí que establecía 200 euros por mes, tanto o secretario municipal como a min, pois fixemos o posible no seu día para intentar que este tema mudara e de momento segue na mesma situación e concretamente hoxe que me consultaron a cifra son 117.024,12 euros máis os xuros o que se lle a debeda ao propio Concello de Cerceda. Perdona, as medidas, pídense medidas para recuperar ese capital porque vai con retraso ese calendario de devolución de importe, vai con retraso según di o informe que comentei da interventora, do servicio de intervención. Entonces, que medidas, o que se pide medidas para recuperar ese capital? A ver, as medidas son medidas xurídicas. No seu día, o propio secretario municipal fixo unha serie de accións que seguramente con maior propiedade a nivel xurídico el lles podería explicar. Naquel momento, pois, fixose fincapé dun acordo xudicial que había e, de momento, a situación é esa. A donde se enviara a documentación? Fora ao Tribunal de Contas, Raúl? Ao Tribunal de Contas. Quedara en stand-by. Fora ou ben desestimado, que iso podelo explicar ti mellor, ou... Non me hicieron caso. Non che fixeron caso. Bueno, a mí tamén pasa ás veces. E a nos. Pero que se vai facer? Quer dicir, todo isto está moi ben, pero que se vai facer para recuperar ese capital? A ver, de momento nos estamos co portazo nos fociños, falando en plata, se me permite, que é o que nos aconteceu neste caso. Se podemos explorar algunha outra vía a nivel xurídico, farémolo, pero estou dicindo que neste momento hai un acordo xudicial que o habilita a facer ese pago de 200 euros ao mes. Non creo que haxa ninguén máis interesado en ter dotación orzamentaria para acometer accións en beneficio dos veciños que o propio alcalde e o propio goberno. Eu, nese sentido, sempre, en virtude do que se me asesore, e tamén ben sei de boa tinta que o secretario municipal é unha persoa pendente desta cuestión, ao igual que a interventora, da man con eles, porque eu non teño que ser aquí un vaqueiro no oeste, acometeremos as accións que sexan pertinentes, que eu agora mesmo non lle podo especificar cal, porque esa é unha cuestión xurídica, eu non son xurista, pero a vontade, desde logo, está toda aí. En línea no seguinte rogo temos unha serie de informes de intervención do ano 2022, concretamente uns 20, nos que fomos vendo os importes con reparos. En 2022 ascende a en torno a 1.200.000 euros. Entonces, creemos que, evidentemente que hai máis informes. Queríamos solicitar copia deses informes de intervención de 2022, os que teñen todos os reparos. Evidentemente, procederase a iso coa maior axilidade posible. Esa é unha cuestión que tamén poden presentar por rexistro, o cal agora sí, non lles asima de facelo en pleno, e, nese sentido, pois, haberá que acceder coa maior disposición, porque eu nese sentido non teño inconveniente ningún. Si é certo que aquí
fala de que no documento que presentaran sobre o cumprimento da lei de contratos xa falamos amplamente do que supón este asunto para as contas do Concello. E entón, claro, unha vez que vexo este rogo, acudín aquí. Aquí hai unha serie de incorreccións de pé a pá, é o que dicía antes. O asunto considerámoslo grave tanto dentro dun punto de vista de legalidade como de responsabilidade económica. E, bueno, despois fai referencia a outro informe. Aquí hai unha serie de comentarios que van sobre os informes técnicos, que evidentemente eu leo, pero despois hai moitísimos datos que son erróneos, e si de cara á información... Perdone, ímolo debatir ou non ímos debatir? Porque ahora sí que entra a moción, pero claro, é que estaba todo relacionado. Claro, non sabíamos que aquí hai costumbre de non debatir as cousas. Eu se quere, e... É que o metemos ás veces e ás veces non. Quero dicir, ou debatimos ou non debatimos. Pois mire o que lle vou dicir. Que? Non, pero vamos a ver. E vostede aquí fai referencia a unha serie... Vostede, supoño, cando pide un rogo, pide información, quere que eu informe. Sí. Entón, vostede estamos falando aquí dunha cuestión de responsabilidade económica, basada nun documento que presentou. Claro, que non podemos debatir, por lo tanto, está excluído... Bueno, entón non lle interesa que o informe de por que está mal. Prefere permanecer na ignorancia. Ou debatimos ou non debatimos. Non, xa lle pasarei unha sede electrónica. Mire, eu non lle entro... Entón, eu, se non quere que saque este tema, non o saco. Agora ben, si sería bo, digo, supoño que non lle parecerá mal, que entenda que as facturas por debaixo dos 15.000 euros non implican que eso sexa un contrato menor. Vale? Cando vostede fai referencia aquí a unha serie de temas, as facturas por debaixo dos 15.000 euros non son un contrato menor. Polo tanto, non é o 95% do que factura o Concello contrato menor. A basura ou a depuradora teñen contratos abertos, contratos maiores, non son contratos menores. Iso sería importante explicitalo, ao igual que outras moitas cuestións. Se eu digo, eu estaría encantado de debatir isto. Debatímolo. Para min sería favorable. Para min sería favorable. E non teño ningún inconveniente. Agora ben, non é unha moción para instarnos a nós mesmos. Se me fai aquí unha referencia no rogo, eu podo lle dicir. Agora ben, como tamén vexo que teñen a pel moi fina, se quere que non entre no contido do documento, que non o vou facer para desmontalo a vostede, tampouco pense, simplemente para dar unha serie de información, entonces o que non me pode decir é que está interesado nesta cuestión en concreto, non? Si é certo que si especifico unha cousa. Eu non teño interés ningún en correxilos. O sea, había unha frase de Sun Tzu que en base a outro tema lle explicaba outro día a Catrina: cando vexas ao adversario equivocado, non te esforces en correxilo. Eu non teño interés ningún neso. Eu que se lle digo, eu levo aquí 4 anos de alcalde. Algo de administración local entendo que sei. Exclusivamente por darlle xuxerías aos nenos ou por darlle bicos á xente maior non estou aquí. Eu, de vostede, faga un repaso da propia moción e verá que de pé a pá está mal. Se non quere que profundice nela, e vin que vostedes realmente reaccionan mal, eu non o vou facer, porque eu, ante todo, o que tamén quero é un clima de convivencia. E non vou xerar, deixe-me acabar o punto, ou rogo, se fai o favor. Non vou xerar aquí unha serie de enfrontamentos que se pode evitar, evidentemente, ou vou a facer, non? E simplemente tamén decirlle sobre estes informes que aquí vostede fai constar, o levantamento de reparos está previsto na lei, e tamén decirlle que esta foi unha cuestión xa moi debatida no mandato anterior. Digo porque o outro día puiden ler un tema na Voz de Galicia no que se falaba de que estamos descubrindo moitas sorpresas. Isto, cunha compañeira súa de lista, a cal respeto moito, que é unha ex-concelleira, sabemos todos quen era, foi algo que se debatiu en moitísimas cuestións, e eu, desde logo, en entrar en temas técnicos que están máis ceñidos á técnica que á política, non teño ningún tipo de inconveniente. E despois falame aquí de algo moi significativo, que é o informe 287-22, que especifica unha cuestión relativa a unha factura dun evento musical que houbo, que é un evento que nos veu propoñendo un veciño da Silva meses antes, non había moito marxe, e o motivo de que por que se informou así, eu non acabo de entender, porque non deixa de ser unha cuestión semellante a outras actuacións musicales
que se teñen dado ao longo do territorio. Pregunta, desde cando está resolto? Dende que se pagou, dende que levantei o reparo, porque a lei tamén habilita para levantar reparos e, polo tanto, este asunto hai moito que quedou atrás. Sí, vamos a ver. Con respecto ao tema de facer referencia á moción e poder emitir vostede a súa opinión e non debatir, creo que estamos en desequilibrio, no sentido que nos propuxemos a moción para poder debatila e ter cada un o seu turno. Agora, puxose a opinar sobre os contidos da moción e non estamos debatindo. Este é un rogo, é o que se entendeu que non se admite a moción para debate. Por lo tanto, parece ilóxico que se poña a facer consideracións sobre a moción sin dar o turno de réplica nun debate. Perdón, estou no meu tempo. Entonces, No, es que escoite, no seu tempo non está. Pero non mo dixo antes, que deixaba falar e que a mí... Que daba a palabra, que é algo personal. Que daba a palabra, pero estamos nos rogos. Eu non dixen que vostedes estean no seu alusións, tempo. fixo comentarios e miroume, entendín que me daba a palabra. Bueno, acaba, non hai problema ningún. Vale, pues, entonces, o tema, fai consideracións sobre a moción, di que estou equivocado e tal, pero ou debatimos ou non debatimos. Estamos nun rogo. Eu non entro a debatir porque estamos nun rogo, xa o dixo antes claramente. Pero se debatimos, debatimos. Creo que é ilóxico que faga consideracións sin dar a oportunidade de alegación. Punto. Mire, o que é ilóxico é que vostede nun rogo puña xa a conclusión dunha moción que esperaba que se debatira como se vostede me poñera a súa verdade. Non sei se me explico. No. Aquí di, corríxame se non digo o que di aquí. Na moción sobre cumprimento da lei de contratos, que non é unha moción, isto non o di vostede, digo eu, xa falamos amplamente do que supón este asunto para as contas do Concello. E o asunto considerámoslo grave, tanto dende un punto de vista de legalidade como de responsabilidade económica. Claro. Vale, vostede está sentando un rogo concluindo un debate inexistente. Claro, pero está chegando a unha conclusión previo ao debate. Non sei se me explico. Evidentemente, non sabía que non se iba a debatir. Agora, se non lle gusta debatir, estou no meu turno de palabra. A mí encántame debatir. En calquera espacio, en calquera lugar. Evidentemente, en base, o que decía antes, a un rigor, e a uns marcos. Non todo vale, deso non lle teño culpa. Eu volvo a repetir, entendo a pataleta. A min tamén me fastidiaría. Pero diso non lle teño culpa. Despois, no rogo fixo referencia a iso. Unha vez que vostede dixo, pois non pasa nada. Agora ben, unha moción, cando se fai correctamente, ten unha parte dispositiva e ten unha parte explicativa. O que dispón é o que explica. Supoño que o que se debate é sobre o que dispón. Vale, eu simplemente fixen referencia ao que explica, é máis, pero se vostede non lle gusta que eu lle inste a revisar un determinado documento que entra ao fondo das entrañas do seu coñecemento sobre este tema, pois ese non é o meu problema, pero eu non entrei a debatir aquí ningunha cuestión. Co cal non entendo esa ira. Eu xa lle digo, eu quero establecer un marco, pero costoume moitísimo apartar isto da orde do día. Podo yo asegurar. Se por interés... Aquí, quen marcou iso foi a presidencia da sesión plenaria. Non foi a presidencia do Concello nin o propio alcalde. O alcalde encantaríalle. Deso pode estar absolutamente convencido. Pero eu quero establecer un marco. Non se trata só de hoxe. Trátase de todo o que está por vir, é dos próximos 4 anos, é dun orde que se hai un certo descoñecemento, que se vostedes creen que en todo isto hai unha nebulosa na cal non saben moi ben a que se poden acoller e que non. Regulamento interno. Así de fácil. Establecemos un regulamento interno, votámolo, e a partir de aí creo que non ten por que darse ningún tipo de situación. Seguramente o regulamento incluso pode mellorar, pero terá que recoller desde un principio todo. Pero eu creo que estou sendo empático e que lles estou deixando falar. Pido que me respeten, evidentemente, no meu cargo de alcalde, e aquí todo o mundo se está explicando como quere. Non hai ningún tipo de problema por eso.
O seguinte rogo é no informe de intervención 207 do 2022 fala de que hai reparos ás transferencias de capital anuales a Radio Televisión de Cerceda en estado de liquidación. O rogo é información sobre o estado de liquidación e que se vai facer para resolver esta situación. A parte de facilitar o informe 12-17, que xa dixo que podíamos pedirlo por sede. Vamos a ver, a situación da Radio Televisión agora mesmo xa se aprobou a inclusión do propio persoal no Concello de Cerceda, que non se efectuou de modo práctico polo feito de que non se aprobou un orzamento que incluya a ese propio persoal, que tamén está incluído na RPT que aprobamos aquí en pleno o outro día, no propio organigrama do Concello. Unha vez que eso se dea, que esperemos que sexa en breve, sobre todo pola propia saúde económica e administrativa do Concello, a extinción desa sociedade en liquidación quedará xa rematada e, ademais, quedará rematada en base a unha cuestión moi importante que é a de que o fixemos segundo o que marcou un informe do propio secretario municipal no seu día, un informe bastante longo, por certo. E o último rogo é relativo á situación de certo conflicto que hai entre os veciños de Gosende con unha explotación porcina que parece que está empezando a obra. Entonces, o rogo é para se nos poden facer chegar o expediente completo. Vamos a ver, aquí di que entendían a postura das dúas partes, nós queremos deixar moi claro, dende a nosa parte, que nós o que entendemos é a lei. Hai un prazo de información pública, non sei se lle pode achegar ese expediente, é unha cuestión técnica, e nós nese sentido encantados. Tamén lle poden facer á Xunta, imagino eu, que é quen autoriza, é quen marca a legislación segundo a cal ten as propias autorizacións medioambientais e según a cal se dá a licencia urbanística que se ciñe, neste caso, a legislación que ali está aprobada. Di que atendeu a chamada de ambas as dúas partes, e mantuvo reunións co promotor e representantes afectados, que sí. Sí, dixeronnos que viñeron ao Concello, que quixeron consultar o expediente, que só lles deixaron facerlle fotos ali ao ordenador, pediron por sede, que non se facilitou o expediente, non sei se procede ou non a unha parte afectada. Nós como PP de Cerceda, entendendo un posible conflicto, o que solicitamos é copia do expediente completo. Non, pero é curioso que diga que atendeu a chamada de ambas as dúas partes, porque nós atendemos a chamada de ambas as dúas partes e o promotor da granxa sostén que foron vostedes os que chamaron a él. Pero bueno. Pero que máis dá? Pero minte. Estamos salindo do tema, quer dicir... Non, pero eu pregunto se minte. Non sei se minte ou non, pero vai nos facilitar copia ou non. Se é posible, xa yo dixen antes. En función do que o técnico marque, bueno, eu darei a palabra que considera o pertinente, evidentemente. Pero nós teremos que saber se vai poder ser posible. Se é posible, van a ter, sin duda. Pero esa non é unha cuestión que eu lle teña que resolver agora, e as preguntas ao secretario non se lle dirixen nun pleno, porque nun pleno o corresponde é o alcalde. O secretario está para tomar nota, e, por certo, espero que tomes nota fielmente do que digo, porque xa vexo algunha presunción de acta que non toma nota fielmente do que digo e se confunde. Entonces, faino ben. Moi ben. E nada, con isto concluímos esta sesión plenaria e sen máis, con toda a empatía e todo o peso da realidade do feito de que somos veciños e que ao final hai que establecer un marco. Quero despedirme de vostedes e desexarlle unha boa noite a todas e a todos.